A maioría de Galicia e tamén de Europa ata fai nada vivía maioritariamente do que daba o campo. Por iso, as preocupacións para que as colleitas ixen adiante eran moi importantes. Hoxe imos falar da Pedra da Auga, situada aquí, na Franqueira, no concello da Caniza. Trátase dun conxunto de pedras que din que tiña o control e o poder sobre o tempo meteorolóxico. Polo menos, dúas delas son de forma piramidal e contan cunhas cruces gravadas en riba. O significado que se lle dá é que sería a cristianización dunhas crenzas pagás, pero imos por partes. Moitos investigadores xa teñen demostrado do culto milenario que recibiran as pedras aquí, no noso país, en Galicia, e tamén dos poderes que estes nos outorgaban, abundancia, amor, fecundidade e demais. A historia das pedras a auga xa foi estudada e investigada por grandes persoeiros como Fernández de la Cigoña. A maioría das persoas relatan que estas pedras teñen que estar colocadas dun xeito determinado, en caso de que queiras e necesites bo tempo, ca pedra principal, mirando cara ao norte e sentada sobre outra pedra que recibe o nome de silla. E en caso de que o que se buscase fose chuvia, pois había que humedecer a pedra levando a un regato próximo que hai aquí na parroquia de Batalláns ou simplemente humedecendo no mesmo lugar con musgo. Tamén din que con orientala cara ao mar tamén podía valer. E isto ten todo o sentido, xa que desde aquí, nun bo día despexado, se ven as illas Cíes. Unha vez colocadas, segundo que se quixese, tamén se lle engadían rezos ao rosario. Pero isto era así de simple, pois non, porque contan que estas pedras non obedecían a todo o mundo, senón a uns poucos. Relacionado con este tema de pedir chuvias, temos as ceremonias das rogativas, un ritual moi extendido por Galicia cuxo fin era o mesmo en todos, pedir auga ao ceo. Neste lugar da Franqueira era moi común o ir en procesión á Santa ou aquí, onde están as propias pedras da auga. Antes de rematar, temos que destacar algo importante, e é que ata hai poucos días a xente vivía do que daba o campo e os animais, polo que se non chovía a cousa poñase moi seria. Se o campo non producía, non podías alimentar os animais. E se non podías alimentar os animais, este non danían nin leite nin carne, o que levaría a unha situación crítica na familia, polo que unha mala colleita era letal, e ademais tardabas moitos anos en levantarte. Por iso, as lendas, crenzas e rituais son tan semellantes en toda Galiza. Tiñan os mesmos problemas e, polo tanto, buscaban solucións moi semellantes. Se temos unha sociedade supersticiosa e analfabeta, o máis normal é que buscasen solucións que a nós nos parecen irracionais, pero hai que estar ali para comprendelo mellor.